Volvemos a esta xornada, imos cara a zona baixa. Verín e Somozas, despois das súas derrotas, cada vez o teñen máis complicado. Reaccionan Negreira e Santa Comba, que coas súas vitorias apertan un pouco máis o teórico terceiro posto de descenso, aínda que moitos contan xa que ao cabo serán 4 os equipos que baixen polo probable descenso do Compostela na segunda B. Comezamos esta ollada a zona baixa no enchoupadísimo Xesús García Calvo de Negreira, nun terreo de xogo complicadísimo. O Negreira superou o Somozas pola mínima, un 0, xa vedes que había zonas na que era imposible xogar o fútbol. En pois ese partido, o único gol do encontro chegaría no minuto 21, gol de Rendo. O central do Negreira, que culminaba así unha acción a balón parado, este o primeiro gol que marca Rendo nesta campaña, lle vale para sumar 3 puntos. O seu equipo, todas as oportunidades que temos neste encontro son para o Negreira, dominador deste encontro, xa dicimos que o Somozas metes en moitísimas complicacións. Esta é unha ocasión de Nacho, aínda no primeiro tempo, o disparo vai demasiado alto, e despois o que sería a mellor ocasión do partido, nun encontro complicadísimo para asegurar o balón a ras do chan, pois Peloto atreveuse a facer esa gran acción, aínda que disparou demasiado desviado. A última do partido, ese disparo que imos ver de Nacho o dianteiro do Negreira. Negreira 1, Somozas 0.